Continuamos esta sesión de formación en Biblioteca Creativa con Aurora Ramilo, que ven do CEIP de Leirado. CEIP de Leirado que pertence ao Concello de Salvaterra do Miño, do sur da provincia de Pontevedra. Seguimos falando do rural galego. Dentro da súa biblioteca, recén inaugurada ou recén modelada en decembro de 2019, pois xúntanse ou facilítanse as múltiples alfabetizacións: ciencia, audiovisual, arte, tecnoloxía, xogo, para poder experimentar e tamén para poder comunicar, e todo isto dentro da biblioteca. Gracias, Paz. Pois ben, como ben di Paz na introdución, aí temos eses aspectos que se poden traballar a través da experimentación na biblioteca creativa, na zona creativa da biblioteca e en toda a biblioteca ou outros espazos en esos que temos incluídos nela. Sempre pensamos que este espacio debería de ser educativo e que contribuíse a traballar aspectos do currículo, competencias, obxectivos e contidos. E con esa idea fomos diseñando as actividades desde que comezamos en este plan. Os usos e os tempos de uso destas zonas, pois en 3 puntos que se ven aí. Sería a exploración libre nos recreos, na que os nenos coñecen os materiais e experimentan con eles, e despois unhas propostas que facemos dentro da biblioteca xerais ao longo do curso, algunhas, non moitas, poucas, para que todo o mundo se poida adherir sin dificultades, relacionadas co proxecto da escola ou en días conmemorativos, en datas conmemorativas. E, por último, pois tamén queda aberto a outras iniciativas que teña o profesorado, porque sí que nos interesa moito que o profesorado da escola coñeza estes recursos e aprenda a utilizalos. Para iso facemos a veces algunhas reunións de formación entre nós, para que despois a conveniencia do que estea traballando na súa aula poida utilizar todos estes recursos. Con respecto á exploración libre nos recreos, a que agora se está vendo un pouco máis limitada por o tema do protocolo COVID, que consiste principalmente en interactuar entre as idades. Os maiores voluntarios axudan a descubrir os xogos, lles explican como funcionan ou lles axudan a entendelos, enseñan a xogar ou comparten con eles as actividades, como vemos aí nesas imaxes de recreo, con xogos de cartas ou con outro tipo de xogos que se ven aí. Outra das cousas que en estes momentos de recreo estamos atentas as mestras que estemos de garda é a proporcionar materiais a aquele alumnado que se llevese algún interese por algún aspecto en concreto, e tamén favorecer esa interacción para que aprendan. Isto principalmente nos recreos. E en cuanto ás propostas que facemos desde o equipo de biblioteca, pois algunhas as encadramos, xa digo, dentro do proxecto e tratando de eses aspectos que comentaba, que apoien o currículo, que fomenten a autonomía no estilo de aprendizaxe competencial, que aprendan facendo cousas, ao mesmo tempo se estimule a creatividade permitindo que leven a cabo as súas iniciativas, as súas ideas, o que lles ocurra crear. E ao mesmo tempo, sí que isto é importante e tamén ten que estar presente na biblioteca, e é a comunicación. Entón, procuramos que sempre haxa os aspectos de lectura, de comprensión de distintas linguaxes e tamén despois de comunicación do mesmo. Os procesos de creación contados a través de un informe ou a través de un videotutorial ou a través de un texto instructivo, non? Agora, teño algúns exemplos para mostrar e explicar, máis ou menos, das cousas que fomos facendo durante estes 4 cursos que levamos. Cando comezamos coa robótica, que foi o primeiro ano,
cos escornabots, tiñamos un proxecto de arte e entón, para introducir o proxecto como actividade motivadora, para coñecer as belas artes, preparamos plantillas distintas por idades, para os máis pequeniños, medianos e grandiños, 3 niveis máis ou menos, en que utilizaban distintos procedementos para traballar ese vocabulario, non? No último caso, por exemplo, que se ve na imaxe dos grandes, pois xa son definicións na que o dado dá unha palabra e na plantilla, no tabuleiro dos Cornabot, está unha definición que teñen que buscar e levar os Cornabot e ir movendo segundo a definición que saíra aí. Noutros casos, con imaxes, como nos casos dos máis pequenos. Outra tamén deste proxecto foi, pois, a partir dun libro de Calder moi bonito, creo que esta editorial ten de máis artistas, porque é unha serie que se chama Mira que artista, pois propoñer a creación de esculturas polo Día da Paz, pois como actividade dese día especial. Estas fixéronlas en equipos. Despois tiñan que tamén explicar, como comentaba, que representaba esa escultura e poñerlle un título. Con o proxecto que tuvemos o ano seguinte, que era de xogos e xoguetes, pois a biblioteca propuxo que a creación de xoguetes e xogos nas aulas ou nas horas en que o profesorado vai co seu alumnado á biblioteca, a partir de aí tamén explicar como fixeran para o público en xeral, para os demais, para compartir excusa para traballar os textos, para ler, para escribir, para entender e de paso crear. Por certo que non comentei que este proxecto, xustamente, esta actividade deste proxecto, sí que está aí nunha presentación que fixo unha compañeira o curso pasado, nestas mesmas xornadas presenciais. O curso pasado fixemos un proxecto sobre a auga e, bueno, quedou truncado como todos os proxectos de todas as escolas. Tiñamos no mes de marzo para traballar coa poesía unha actividade tamén creativa que é de ilustrar. Esta é unha linguaxe que tamén pensamos que temos que traballar agora bastante, agora que o álbum ilustrado está moi presente nas nosas bibliotecas, enseñar tamén o alumnado a ler esas páxinas ilustradas que a veces contan máis alado que conta o texto, e dese modo facerse eles tamén, poñerse no papel dun ilustrador, e isto a veces non é tan sinxelo como decir dibuxa o poema, senón tamén intentar quitar deles que expliquen que é o que queren representar, que é o que leron, que é o que interpretaron dese poema, e é unha actividade bastante bonita. Quedou a medias, quedou todo eso que ves aí, quedou así encima da mesa, cando nos vamos para casa urxentemente. Pero é unha actividade interesante a de traballar a ilustración. Despois tamén fixeran algunhas creacións audiovisuais, tamén a partir de poemas que podes ver no link que está aí. Polo Día da Biblioteca, entonces, agora, xa en estas datas conmemorativas, o Día da Biblioteca é especial, non? Nos, no mes de outubro do curso pasado, tiñamos a biblioteca pechada, porque estábamos aínda colocando todo o mobiliario novo e preparándoa. Pero entón quisemos destacar este apartado, esta sección de biblioteca creativa, porque mercáramos bastantes cousas e para darlle uso. Traballamos un pouquiño dentro na zona que se podía traballar e o que non, nas aulas, que utilizamos xogos dos que mercáramos para, como era a data próxima tamén ao Samaín, crear personaxes. Crearon personaxes monstruosos cos legos, con outras pezas de construción, os máis pequenos con unha aplicación, os máis grandes ou medianos co Monster Kit, que é un xogo que se presta moito para facer descripcións, para xogar, e ademais dá idea para, a partir de él, por exemplo, crear tú algún tipo de xogo similar
con algún tema curricular. Sempre veñen ideas cando ves estes xogos que están en uso por ali. E esta actividade resultou moi completa, a verdade. Redactaron, escribiron as súas descripcións, e os pequenos xa utilizaron a mesa multitáctil, que era nova, reciente, e foi unha actividade que gustou bastante. A lectura cos escornabots tamén é unha cousa que facemos bastantes veces. En día da poesía temola feito, e o ano pasado no día de Rosalía, tamén, pouco antes de marchar para casa. Despois deixo un enlace ao final, onde temos os taboleiros que temos feitos, con diferente tipoloxía de actividade coas poesías. Pode ser de atopar un verso oculto, pode ser seguir a estrutura do poema, ou encadear poemas, ou o que surda ou se lles ocurra. E normalmente traballan en equipo e van xirando. Un lee, un move, outro recita, outro lee, outro move, e así. Sempre estas actividades de escornabots se fan así en equipo. E unha cousa que sí que quería comentar con respecto a isto da lectura cos escornabots, que outro día, estes días, estando isto non teño a presentación, pero que é interesante, estaba traballando nun taboleiro, que tamén deixo aí nos recursos, que ten a CDU simplemente, preparando o alumnado de quinto como voluntarios, que sí que poden traballar colocando, aprendendo en directo onde está cada libro, pero este ten o extra do escornabot e como lles gusta, están ali. E xustamente me fijei que unha nena que está diagnosticada de dislexia e ten adaptación curricular nas dúas linguas, programaba os percorridos dos escornabots de maravilla, perfectamente, e a primeira, non sei, sin equivocarse. Entonces pensei, sempre che veñen estas ideas cando ves, dicir, pois, se non tuves esta oportunidade deste estilo de linguaxe da programación, pois ela non sabería, non experimentaría ese éxito que te anima, pois, ao mellor a seguir experimentando con eso e a topar un talento, unha cousa que se che dá ben. Eso me parece tamén moi importante nas bibliotecas. Desde a casa, no mes de abril, propusemos ás familias tamén a recreación de cubertas de libros. Esta actividade é unha cousa parecida ao que comentaba antes da ilustración, non? Ao mellor, pois, parece moi sinxela ou moi simple, simplemente, pois te pose igual co da portada, pero leva consigo tamén unha observación da portada do libro que moitas veces é unha cousa na que non nos paramos, non sequera. Cando vas a ler, a veces non te paras a fixarte e observar o diseño da portada e que nos quiso transmitir ese ilustrador, ese diseñador, ou esa maquetación incluso do libro, ese formato de edición. Pois unha forma máis de observar, de ver, de pararse e de crear, claro. As familias que participaron foron bastantes, máis do 50%, o 60% ou así aproximadamente, e gustoulles moito. Ben, sobre o diseño 3D. Co diseño 3D levamos experimentado un pouco, aínda somos bastante inexpertas, e principalmente facemos rodas para os escornabots, por cando se nos rompen, eso no repositorio descargamos, pero este curso pasado, como unha iniciativa de aula simplemente, pois como os rapaces tiñan todos o seu ordenador en disgal e co seu maletín, pois pensei que poderían intentar diseñar co Tinkercad, enseñarlles, e que prepararan un identificador para cada un, como vimos co compañeiro Javier, que tamén o facían. Entón, con Tinkercad, teñen que seleccionar a figura e logo redimensionala e preparala. Aquí tamén observei que hai un traballo interesantísimo de matemáticas
O erro principal que cometían era o do tamaño, o da dimensión, incluso algún momento permitín que fora así enorme e que tardara un montón de tempo en facerse para que cando saíra miraran, non? Que está pasando? Porque, claro, hai que mirar a medida, as medidas están en milímetros, despois hai que ver tamén a profundidade, hai que ver de todas as caras. Pareceme que incluso sin chegar a imprimir, xa o solo diseño unha actividade moi educativa e moi creativa, e claro, se chegas a imprimir, pois fenomenal. E si conseguimos, levounos o seu tempo, e xusto antes tamén de que terminara o semicurso, estaban preparadas. Algúns fallos polo tema da laca, que sí que a veces hai que repetir, pero, bueno, de todas formas, moi recomendable o diseño con Tinkercad, perfectamente asequible para estes cursos de quinto e sexto. E, bueno, outra iniciativa tamén de algunhas profes, tamén o curso pasado, foi usar estes recursos de costura que tamén compramos para esta zona creativa. A máquina de coser e diversos artilugios. Claro, o entroido é fenomenal momento para practicar. E estas teas que hai agora, que son estas teas sin tecer, tamén. A ver, aquí que se pode traballar moitísimas cousas, poden estar implicadas, desde as medidas e unha serie de vocabulario relacionado coa costura, como ganduxar ou cousas desas polo estilo. Utilizan distintos horarios de plástica ou de outra materia que, en fin, a preocupación dos mestres se vai enseguida, si te planteas, de paso que cosemos, vamos a medir, vamos a calcular, vamos a dimensionar, entón, a actividade ao ter máis consistencia educativa, fai que o profesorado se implique máis en elas. De momento, a proba, con a axuda da máquina de coser, claro, pero non vayades a pensar que foi moito problema para eles, co pedal e como prácticamente traballa casi sola, unha boa experiencia tamén de creación. E logo a cociña, tiñamos un espazo ali pegado á cociña, a biblioteca, perdón, que cando empezamos a pensar no sitio que tiñamos para a nova biblioteca, Paz, que comentou, e aquí non podería ir unha cociña? Sí, non o pensáramos, pero tiñamos a aula matinal, que usaba ese espacio, e claro, a aula matinal é importante, non queríamos perder, pero ao final pensamos, hombre, se pode compartir, e efectivamente, a aula matinal entra por outra porta e desde a biblioteca fixemos un acceso para ese espacio. E a verdade tamén comprobamos que ten moitas posibilidades, porque aparte de cociñar, a veces hai experimentos que precisas de auga, precisas de calor, e tendo a cociña, fenomenal, se poden realizar, e ao ter os recursos, é máis fácil que os mestres se animen a este tipo de cousas. De momento, con pouco tempo aínda de uso, porque, claro, xa digo, o curso pasado estes espacios novos empezámoslos en decembro e en marzo deixamos a escola, pero, bueno, algunhas cosiñas ainda fixemos. Poño aí materiais elaborados porque en esas dúas carpetiñas que se ven na imaxe, nunha grande vamos guardando os tabuleiros que van facendo distintos profesores, porque, como vos dixen, a parte das propostas que facemos á biblioteca, algúns mestres van facendo, eu creo que cada vez máis, a ver se este curso xa que podemos estar na escola, salen máis, de matemáticas, de cálculo, de letras, de contos. As profes de infantil traballan tamén bastante coas escenas de contos, cos escorabós, e entón están aí os tabuleiros e no outro fichero están as fichas con instruccións para diferentes cousas das que se foron facendo, que se vai elaborando, se vai guardando. E tamén está nunha carpeta no blog de Drive, que está aí en este
enlace. Agora, este curso. Pois, bueno, a interacción non se pode dar, evidentemente, por ahora. Entón, cada curso vai ter as súas horas para acudir no tempo no horario escolar, todo a mañán, e despois no recreo un grupo cada día, non hai outra forma. Entón, despois estamos aproveitando agora co voluntariado para que utilicen os recursos audiovisuais da Creativa e preparen información para os seus compañeiros e de paso se entrenan e aprenden tamén os que están empezando de novos no coñecemento da biblioteca. Como vedes ao fondo na imaxe, mercamos unha cámara web que está aí encima da pantalla, bastante con amplitude para que poida recoller ben todos os rapaces que están na sala, e xa probámola esta semana e vai de maravilla. E en principio, pois, a ver se vamos creando así deste xeito e nada máis. Moitas grazas. Bueno, damos as gracias a Aurora por esta presentación tan ilustrativa de todas as posibilidades da biblioteca escolar creativa, e como ben vimos, non dades puntadas en fío, todo ten a súa intención, a súa orde e ten a súa funcionalidade, que o alumnado teña máis posibilidades de desenvolver a súa creatividade. Grazas, Aurora. Moitas grazas.